Chove sobre mollado nesta vivenda de Leiro, en Ribadumia. A chuvia xogoulle unha mala pasada a esta familia. A auga asolagou por completo o garaxe situado na parte baixa da casa. Cando se decataron do que estaba ocorrendo, xa era demasiado tarde para tentar evitalo. Eu casualmente estaba na casa, pero estaba deitado, ni me enterín. Cando a muller se deu cuenta, salín afora, xa estaba o sótano inundado, xa non se pudo fazer nada. Puxen depois estes tablóns aí para que non fora a cousa maiores, pero... A tromba de auga baixou polo camiño arrastrando pedras e lodo. A súa procedencia esta leira na que hai pouco fixeron un desmonte. Os afectados tiñan claro que algo así acabaría ocorrendo. Isto foi a consecuencia dun destiar que fixeron aí arriba, entonces con esta tromba de agua atarcouse todo isto e inundouse todos os sótanos. A familia de Manuel viu con impotencia como se estragaban electrodomésticos, colchóns e mesmo a cadeira de rodas que emprega a súa filla con parálise cerebral. Caldeira de calefacción, algunha televisión que estaba no chan, unha silla de rodas de rapaza que teño aí tamén estragouse, lavadoras, todo eso, motores, cousas que hai nunha casa. Manuel lamenta tamén a nula atención recibida por parte dos servizos de emerxencia. Asegura que a súa dona chamou 112 en reiteradas ocasións, pero que en ningún momento puido contactar con ningún operador. Sí, chamou a miña muller, pero, bueno, non lle collían o teléfono, claro, seguramente había incidencias por aí a montes, e entonces non colleron. Entón non veu nadie? Non veu nadie en toda, a pesar de que chamache? Non veu nadie. Ante a falta de atención dos servizos de emerxencia, esta familia non lle quedou outra que tentar evitar que a cousa fose a máis. Xa quedas como... xa non sabe nin que facer, pero bueno, puxen eses tablóns aí como puden e non subeu tanto, porque senón, claro, tamén tiña aí o coche... Hoxe Manuel e a súa muller afánanse por limpar o baixo da súa casa, mentres fora dous operarios desatoan os sumideiros e limpan as cunetas coa vista posta no ceo. A chuvia seguiu caendo durante toda esta xornada e polo camiño seguen baixando restos dun desmonte o que agora Manuel mira de reollo.